Smart Trash Bin é un contenedor de lixo intelixente que permite planificar as recollidas de lixo á empresa ao mesmo tempo que axuda ao usuario a realizar un correcto uso dos mesmos. Dispón dun sensor de ultrasons que, mediante conexión Wi-Fi, transmite o nivel de enchemento do contedor, o cal permite á empresa planificar de xeito máis eficiente a recollida, ao mesmo tempo que favorece o estudo de novas ubicacións para contedores. Mediante unha app, o usuario rexistra as veces que emprega o contenedor. Con esta información non só podemos coñecer o uso dos mesmos, senón que podemos favorecer o emprego dos contenedores de reciclaxe mediante sorteos. O contenedor conéctase ao móvil do usuario mediante conexión Bluetooth e ao abrir a porta rexistra na nube o usuario, hora e o número de contenedor que foi empregado. Ademais, a app ten unha sección programada con intelixencia artificial a través do Machine Learning for Kids, que lle indica ao usuario se o obxecto que desbota vai ao contenedor azul ou ao amarelo. Por último, dado que o contenedor está en intemperie, decidimos que a súa fonte de alimentación fose a enerxía solar, sendo así independente da rede eléctrica, tendo unha placa e batería por cada microbit.